Co 18º Congreso chegará ao seu fin o mandato de Hu Jintao á fronte da Secretaría Xeral do Partido Comunista de China. É hora, polo tanto, de facer balance. O denominador común dese balance é o sinalamento de novas tendencias na política chinesa, non? Podemos referirnos a diferentes aspectos. En primeiro lugar, no eido social. Neste sentido, a armonía, a reivindicación dunha sociedade armoniosa é o elemento máis destacado do mandato de Hu Jintao. A pesar diso, compre sinalar que durante estes 10 últimos anos as desigualdades no eido social foron aumentando de forma significativa a pesar dos esforzos de investimento público no eido da educación, no eido da saúde, etc. No ámbito económico, compre falar do novo modelo de desenvolvemento, a política que de alguna maneira permitiu a China medrar de forma exponencial nos últimos anos, con base na man de obra barata, investimento e orientación da produción cara a exportación, chegou ao seu remate. Este novo modelo de desenvolvemento que se formula durante o mandato de Hu Jintao ten, ademais do pilar social, o piar tecnolóxico e o piar ambiental, dous eidos nos que este tempo de Hu Jintao expresa unha nova sensibilidade. No ámbito político, compre sinalar as exploracións a propósito da democracia entendida como un mecanismo que vai máis alá do meramente administrativo, pero sen achegarse ao concepto do pluralismo defendido polo mundo occidental, non? E, polo tanto, presenta un perfil en moitos aspectos totalmente inédito, incerto e claramente exploratorio. No eido cultural, compre sinalar a nova importancia concedida ao poder brando, polo tanto un enfoque cultural que está orientado non somente á construción interna, que nos últimos anos presenta uns sinais de deterioro moi significativo, na medida en que se priorizou outro tipo de aspectos, senón básica e esencialmente orientado ao exterior como unha manifestación máis da política exterior, da diplomacia pública, desempeñando un papel moi importante a estrutura dos institutos Confucio, creados en 2004. No ámbito conceptual, as aportacións máis importantes céntranse no concepto de desenvolvemento científico, na loita contra a corrupción, e nese sentido, pois na proliferación de conceptos como a pureza do partido, que son continuidade de outros anteriores como os 8 honores e deshonores, non? Non é neste ámbito onde destacan especialmente as achegas neste tempo de Hu Jintao. No orden da política hacia Taiwán, sí, efectivamente estamos ante un novo tempo, ante esa terceira cooperación entre o Partido Comunista de China e o Kuomintang, e a normalización das relacións que hoxe teñen a súa manifestación fundamental no eido económico a partir da firma dese acordo marco de cooperación económica entre os dous lados do estreito, e que deixa a incógnita do diálogo político para os próximos anos. No ámbito das relacións internacionais tamén compre sinalar o salto importante experimentado pola diplomacia chinesa e pola presencia de China no mundo a través da súa expansión no eido da economía, pero tamén co desenvolvemento dunha diplomacia moito máis incisiva en todas as ordes. E, polo tanto, este tempo de Hu Jintao, esa década que se inicia no ano 2002, vai quedar para a historia como o tempo dos Xogos Olímpicos, da Expo Shanghai, pero tamén é o tempo desa China convertida na segunda potencia económica do mundo, acompañada pois dunha moderación do crecemento a raíz da crise xurdida a partir do ano 2008, non?
como conclusión, cabe sinalar que o tempo de Hu Jintao é unha década de esbozo dun novo rumbo que afecta a diferentes dominios, a diferentes aspectos. Ese novo rumbo está orientado a completar o proceso de modernización do país e que deberá confirmar ou de alguna maneira reconducir precisamente a nova dirección política que saia elexida deste 18º Congreso do Partido Comunista de China.